Eu sei que ese cadro é o produto de que estando por la plaza por Príncipe en Vigo, eu iba para arriba, para o Calvario, e de pronto saiu el do sitio onde traballaba, ali un sitio pequeno que había en Vigo, subindo para a dereita, supoño que sabedes eso, e entonces saiu correndo para que eu collera ese cadro que el tiña ali. O sea, foi un cadro feito por el, normal, o sea, feito moi ben feito e tal, e entonces eu sempre me acordo del porque cando sube para ir a dormir e tal, ali está, non? E entonces, el era amigo de meu pai, eu non sabía que fora tan tarde, por así decirlo, non? Porque cando hubo un momento que era amiguísimo do meu pai, pero el, diríamos, non pudo ser porque antes estaba por o mundo, máis, e meu pai sempre estuvo ali, pero facendo mil cousas, que se proba que en Vigo é imposible, con independencia do que pense cada un, é imposible saber como é a cidade con todo o que hai escrito, esculpido en todos os sitios da cidade, non? Bueno, esa é a relación de alguna forma con el, con meu pai, neste caso, e con a idea de que el mismo chamoume correndo porque tiña unha cousa para darme a min e eu parei uns metros máis adiante e agradecelle, como sempre, esa condición, por así decirlo, nada máis. Moitas gracias. Home, se me permitides, eu penso que teu pai, igual que Maside, por exemplo, foi un bo exemplo do exilio interior tamén, porque teu pai si foi tamén un artista cunha clara vocación renovadora na escultura en Galicia, pero que ao quedarse dentro tamén, eu penso que se viu obrigado, despois dun inicio moi innovador, a ter que facer cousas por encarga, e ter que facer cousas, o mellor, máis conservadoras, como eu penso que lle pasou a Carlos Maside tamén, cunha moi boa calidade, porque eran dous grandes artistas, pero sí é certo que, se pensamos na obra de Camilo Nogueira ou de Maside, vemos, a min pareceme máis innovadoras as pezas máis antiguas que as pezas máis próximas ao noso momento. Sí. Eu sempre me acordo, sempre que está... Home, unha anécdota moi bonita. Unha anécdota bonita. Algúnha pregunta máis? Bueno, pois vou preguntar eu. Vos pensades que así como nos anos 80 hubo unha reivindicación por parte do Grupo Atlántica da figura de Laseiro, esa reivindicación sería hoxe por parte dos artistas novos? Viable ou non? Home, sempre viable reivindicar artistas que son interesantes, non? Sí, pero que hai, así como era como un pai para todos os integrantes de Atlántica, esa... Eu penso que hai un mal coñecemento da nosa vanguarda histórica, mesmo dentro dos artistas novos, e como algún profesor da Facultade de Belas Artes me ten confesado en máis dunha ocasión, en profesores diferentes, e unha vez que xa van 2 ou 3 cubatas nunha conversa de bar pola noite, eles mesmos recoñecen que quizás non lle teñen prestado demasiada atención á vanguarda histórica, non? Quizás Antón non, porque é historiador, pero moitos deles miran máis cara fora, non? Penso que ese vínculo cos artistas novos de agora mesmo, quizás este roto en alguna medida, e tamén digo che que non, como bo galeguiño que son, porque mira, acabo de darme de conta que este verán fixemos unha exposición na Fundación Laseiro para conmemorar o 25 aniversario do seu pasamento, que se chamou Recordoletes Lorintorel, que é o título dun discurso que Laseiro dá na Galería Torques, dunha inauguración dunha exposición súa, e fai un discurso falando do seu currículum, inventando palabras como el facía ás veces, non? Un pouco ríndose do mundo, do sistema da arte, da meritocracia e todo eso. Este traballo é un cargo ao colectivo NEC, que son 4 artistas galegos contemporáneos, que algún deles chega a ter 40 e pico anos, pero o resto penso que teña menos de 40 anos. E entenderon perfectamente ese espírito de Laseiro, fixeron unha instalación fantástica, non? Haberá outros que non lles interesa ou que coñecen máis, realmente. Vamos a ver, hai algo que é fundamental
En Galicia, nas facultades, non se estudiou a arte galega. Na Facultade de Belas Artes, concretamente, a de Belas Artes, solo ten unha asignatura de arte. É a que menos ten en España, das 13 facultades que hai, e non hai espacio para a arte galega, porque a Facultade de Belas Artes crean xente moi pouco ligada a Galicia. Entón, eso foi un conflito desde o principio, non? Hubo arte galega nun tempo, 2, 3 anos, e logo se eliminou. E logo a arte se estudia nun cuatrimestre. A arte, eu din durante os últimos anos unha asignatura que era arte actual, comenzaba o meu programa na posmodernidade nos anos 80 e terminaba agora. Facía alusión aos galegos, pero claro, é que era un cuatrimestre primeiro nunha licenciatura de 5 anos e logo nun grado. Na miña época na facultade, cando estudiábamos nos arte, fai casi 50 anos, na Facultade de Filosofía e Letras, cando se crea a especialidade de arte en Santiago, que creo que debe ser no ano 71, 72 ou 73, non se estudiaba arte galega. Non me consta que nas facultades se dé arte galega, por tanto, os estudiantes, é dicir, as novas generacións de estudiantes teñen moi mal conocemento da arte galega. Primeiro, hai unha cuestión, hai moito accentismo. Bolonia, o que nos ven a dicir é que os estudiantes teñen que ir a ver exposicións. Eu particularmente propoñía traballos de exposicións, pero non se incentiva, os alumnos non van a ver exposicións. E logo, cando tes un 75% de profesores non galegos, Galicia non significa nada. Ese é o que pasa na Facultade de Belas Artes. É unha realidade. E logo, a Universidade Española, eu que din clase en varias universidades estranxeiras, teño que dicir unha cousa. A Universidade Española é unha afición terrible. A Universidade Española creou funcionarios, son funcionarios. En Francia, Daniel Buren, Boltanski daban clase. Pero en España hubo unha loita, o que explicaba moi ben Moralejo, non Serafín, sino Juan José Moralejo Álvarez, era extraordinario. Decía, o español, un barandeiro, lle importa un huevo ser barandeiro. Si ti o nombras catedrático da escoba, xa se queda contento. No ano 70 no 80, o único país do mundo, de Europa, donde hai facultades de Belas Artes é en España. Nos outros sitios son escolas. Entón, aquí o artista dunha facultade aspirou a ser funcionario. É un funcionario. Tapies non podía dar clase nunha facultade española. Porque incluso, cando se crearon as profesores asociados, se lle deron a profesores dunha maneira non móvil, senón xa para ter a plaza de por vida. Que significa eso? Significa que o propio sistema universitario español, que ten que nutrir mentalmente, e claro, Galicia non é unha excepción, que pasa na arte galega ou española? Pois as referencias non existen. Primeiro, teño por experiencia propia, digo, din clase 46 anos. Na facultad esta que hai en Pontevedra é moi difícil porque é unha facultad que se xenera, que se crea con unha posición donde, en principio, máis do 80%. E isto o plantexamos, eu estuve en 9 anos no Consello de Cultura Galega, e se plantexou, recordo, con Pedro de Llano, Freixanes, etc., naquela época, por que non se plantexaba unha facultade onde houbera artistas profesores galegos. Pois, a maioría dos profesores eran non galegos e Galicia non tuvo cabida. A arte galega, que é como calquera outra arte. É dicir, nós mesmos empequenecemos, é dicir, chegamos ao paroxismo
defendendo a arte internacional, a arte de outros países, pero pasou en todos os campos. Entón, dices ti, por que se conoce pouco a Laxeiro? Sí, se conoce moi pouco a Laxeiro. Non sei se aquí en Santiago, na Facultade de Filosofía, hai unha asignatura de arte galego. No, Ahora ahora isto, Na de geografía e historia. Historia da arte. Ahora xa hai Historia, bueno, eu estudiara filosofía e letras, que tiñamos unha especialidade de historia de arte fai 2 séculos. Pero o que é certo, primeiro, eu teño que dicir que cando eu estudiei historia da arte, na miña época, e terminei no ano 74-75, hai moitos anos, non se veía arte contemporánea, non existía, non se falaba nunca da arte galega. Pero o curioso é que anos máis tarde, xa cando a facultade está consolidada, si había unha asignatura de arte galega que era optativa, e non me consta que se estudiase o contemporáneo. O contemporáneo se estudiaba sempre o vello, o antigo. E si, se sabía quen era Laxeiro. Oían falar de Laxeiro ou da vanguarda histórica. Pero que esa é unha cousa recentísima e se fai máis desde as institucións cando se comezan a facer exposicións de síntesis nas Bienais de Pontevedra a partir de 1980, que se fixo unha revisión de todos os pensionados da Diputación, cando se crea un esquema novo a partir de 1981. Pero logo as editoriales empezan, é curioso, as editoriales galegas nunca apostaron por publicar arte galego. Decían que non se vendía. Había que suplicarlle. E libros de síntese. Eu vos digo a vos, a ver, decideme unha editorial que teña un libro de síntese da historia da arte galega. É de Antonte, comenzaron no ano 2000. E sabedes cales? As enciclopedias. Pero un libro de síntesis de arte galego, hubo un, creo que foi no ano 82 en blanco e negro, pero logo non se fixeron ningún máis. Se eu quero recomendar un libro de arte galego a alguén, non sabría que recomendarlo. Ahora hai algún xa, pero son moi sinteiros. Está esta de Carlos Fernández, que está na editorial esta viguesa, que non me acordo ahora, non? Foi coa miña Nigra. Non, na editorial... Nigra sacou... Nigra hai un, pero hai outro tamén en... Joder, donde publicamos nos os monos de Laxeiro, non me acordo ahora. Bueno, hai algún xa, pero ten razón que non, e ademais eu penso que seguimos tendo unha visión da nosa arte filtrada por o que se di desde a historiografía oficial española, non? Ti non sei se recordas aquel congreso que fixéramos na Fundación Laxeiro, na facultade, que ti falache sobre Laxeiro, estaban os profes de arte da facultade de Historia, que todos coñecemos, e xente moi... No ano 2008. Creo que sí. Pois todos fixeron unha interpretación da nosa vanguarda histórica como algo que chegaba tarde, que era periférico... No, pero que era enxebrista. O que dixeste antes, non é ni mellor ni peor, pero existe. É o neocolonialismo que existe, é o neocolonialismo que sigue existindo, é dicir, de historiadores da arte en Madrid, que non teñen consideración en ninguna parte, só en Madrid. Eu vivín parte da miña vida, unha parte da miña vida en Francia, outra en Italia, outra en Suiza, vivín en Estados Unidos. É increíble. E aquí veñen uns tíos a pontificar, a dicir, non, eso é enxebrismo puro. Cando eles loitaban por todo o contrario. Enxebrismo puro. Eu repetía antes un exemplo. Se nós lle aplicásemos o mesmo sistema a artistas de importancia de Baltus, ou sería tamén un enxebre, un enxebrista. Que? O que pasa é que ainda estamos, vou dicir unha cousa previa, en 1800 máis ou menos Galicia tiña así como non sei cantos miles de habitantes máis que en Madrid, por exemplo, non? Únicamente, digamos, nos norte, pues, era diferente. Pero en Galicia ainda non vivimos
baixo a idea de que o que nos define, que a lingua e a nosa historia, etc., está no mundo inteiro, pero non exactamente en Madrid, que galegos hai así, en Madrid tamén, pero en todo daqui a Portugal, a Brasil e todo eso é Galicia. E nós non falamos de Galicia máis que ese cachillo que temos aquí, que por outra parte é dese cachillo, estrictamente en ese cacho, o que somos agora e un pouco máis abaixo, donde se difundiu Galicia. Desde aquí, o sea, en Brasil non existía ni nada deso, non? Entón, desde aquí naceu unha parte fundamental do mundo, incluso, por así decirlo. E nós ainda estamos coa idea de Galicia con un cachillo que estamos aquí, que por outra parte somos listísimos todos, eso é outro tema, non? Son os máis listos de todos. O que pasa é que van por aí e despois triunfan, totalmente, non? Ou vamos, os demais, andamos polo mundo, ainda que non triunfemos, non? Entón, hai unha visión moi española e, por outra parte, unha española medio morta, porque a de España se ten unha diversidade que non está moi reflexionada. Pero desde aquí, onde está Galicia? Primeiro, unha relación co norte, non vamos a falar disto. Galicia en relación co norte, por así decirlo, non? E Galicia en relación co mundo, e ese mundo naceuse agora, a tempo, non? Pero entonces, eso non se ten en conta, para decir, que pasa en Galicia? Hai unha compañera miña que está conmigo, que estuviron os pais en Brasil e tal, que é unha cosa diferente. Que falan? Falan galego, que van falar? E incluso despois dicen, bueno, sí, é galego, pero é un galego diferente, un poquito por aquí, outro poquito por allá, tamén, incluso con Portugal. Bueno, que me importa a mí que haxa diferencias entre uns e outros? O caso que houve a Brasil, muchas veces, por outra parte, pois, fala para a xente, que aquí, igual que aquí. Eso é evidente. Entón, non temos aínda esa visión que define todo, non para non estar tamén conscientes do Estado español, por certo, se nos coñecimos a Galicia actual e tal, e todo o Salamanca e todo eso é Galicia, toda esa parte da banda galega é Galicia. A xente de como, que dices? Pois sí, entendes? Desde Salamanca, mándanse aquí a xente, dices a cosa do edificio que está aí ao lado, sales daqui, ves ese edificio inmenso, eu me acordo que sempre como se chama, que é igual que o de Salamanca. Sabes o que é dicir? Sí. Porque desde allí, como desde aquí, era o mismo. E desde aquí, ademais, o galego era o que era. E, ademais, todo eso en España. Cogemos estes e estes, e o resto de España, pero a partir de aí, Cataluña e todo iso, non? Entón, creo que hai que ter unha visión distinta de Galicia para abrirnos ao mundo, por así decirlo. Pero daquela non estaba en ningún sitio, eran uns pouquillos. Pero eso tamén pasaba en Europa, non? Eran un pouquinho, pero ahora estamos alá e estamos vendo que, bueno, aquí neste cachiño de Galicia nos fan caso desto. En lugar de darlle a isto outra visión. Non por estar en contra de ninguén, Claro. Outra visión que dice, bueno, manda caralho, o que se propiciou aquí, e que está aí, antes era rosa, pero eso tamén pasaba en Norteamérica, ¿no? Ahí, París, eso. Bueno, estou dando a resonar. Que va. Hacemos música gallega opcional, pero sí que será casi todos los Laxeiro, incluso desde el Grupo Atlántico y todo, por eso. Bueno, pues mira, algo que cambiou. Gracias a Dios. Claro. Pois está ben que vaya cambiando todo.
Eso tamén depende do profesorado. O profesorado ahora, o que está na Facultade de Historia, onde estudias ti, Monterroso, David Chao, todos esos profesores son comisarios de exposición, conocen perfectamente os artistas galegos e desde aí tamén eles fan unha gran labor de potencialos. E antes non se chegaba case a estudiar, porque dabas antes o que dicen, antigo, moderno e tal, e cando chegabas aí xa era junio e había que marchar, non? Pero agora eu creo que a facultad na que estudias ti, que sí que potencian e sí que se dá. A ver, sí que es verdad que da mucho, eso sí que es significado, que son mucho más intentados. Sí, sí. De todos xeitos, o modelo hoxe a xente é políglota, viaxa por todo o mundo, e hoxe os rapaces que se forman van por libre. É dicir, o tema desa identidade escrita, unha concepción de nacionalidade ridícula, absurda, e creo que estuvo moi marcada en unha certa España, incluso na España dos 80 tamén, non? Hoxe a xente, afortunadamente, vai por libre. Eu, os meus alumnos, o primeiro que lle digo é que aprenden a falar ben inglés, francés, alemán, que falen idiomas, e que se podan mover polo mundo. É dicir, porque eles mesmos se van a defender, non fai falta nadie que os defenda. E polo tanto, é dicir, o fenómeno da vanguardia histórica galega, dado que estás nunha esquina, nadie che vai a defender, porque che asocian a un magma absolutamente político, enxebrista. Estamos falando de Laxeiro, seguramente lle preguntades a un crítico de Madrid, que vive en Madrid, digo, porque é un pouco a ciudad de circuito español por antonomasia en términos artísticos. Bueno, é un crítico que o pode coñecer, pero vai sempre a escribir. E logo están os museos. O museo é algo personal. Cando ti fas a túa colección, estás escribindo a túa tese. Os museos españoles, un museo como Reina Sofía, nos fondos, que debe ter agora 14.000 obras, a colección permanente son 400 e pico, hai laxeiros, sempre hubo, hai colmeiros, hai galegos, pero é un pouco a prevalencia do director ou do conservador responsable de sacar do almacén aquel artista que queira sacar. É dicir, as imaxes que damos son as imaxes que queren dar as institucións. A imaxe que quere dar a institución, pois como é un comisario de unha mostra moi importante a nivel internacional, é quen quere dar a imaxe do que está sucedendo hoxe, normalmente. Por lo tanto, artistas estos que viviron, que se consolidaron a partir dos anos 30, a verdad que moito pola patria non fixeron tampouco, porque se ascribiron moito ao propio territorio, a Galicia. Os murcianos farían o mismo, os andaluces o mismo, e quenes saliron adiante? Os que iban a unha cidade de circuito. Evidentemente, Colmeiro, que se foi a París moi tarde, porque se foi a París no ano 48, bueno, pois expoñían boas galerías, logo, cando viña a España, expoñían a Galería Biosca, cando se facían colectivas en París, pois se participaban nas colectivas desas famosas Escola Española de París, pero é tamén o artista tense que redimir como escritor, como músico. Eu non me imagino a Spielberg vivindo en Galicia, non sería Spielberg. É dicir, pois sería un Chano Piñeiro local. É dicir, o artista ten que ir a unha cidade de circuito e competir ali. Se ve no mundo de cine, os actores españoles pois que triunfan internacionalmente, os músicos, etc. Primeiro, eu creo que hoxe hai obrigación de ser políglota, sí ou sí. O que non sea políglota está morto, a todos os niveles. E a veces
sendo, porque hoxe o teu produto na vanguarda histórica en París, en 1900 había 400 artistas, agora hai 400.000. É moi difícil, e hai unhas 600 galerías, evidentemente non hai para tantos artistas, é dicir, un ten que dar a batalla nunha cidade de circuito. Se un se queda en Galicia, bueno, pois seguirá sendo un artista extraordinario, pero ao final un artista local. Porque o mundo é así, é dicir, e no caso dos galegos, no caso concreto de Laxeiro, non vou a decir que equivocou o tiro. Si Laxeiro os 20 anos que estuvo en Bos Aires hubiera estado en París ou en Nueva York, seguramente tería unha proyección máis grande. Incluso pintando o que pintaba. Bueno, penso que o mundo da arte está funcionando así. Bueno, é unha cuestión de hexemonías, como sempre, non? De centro e periferia, de cal é o discurso dominante, cal non o é. Eu non creo tanto que o director dun museo escolla ese cadro porque lle gusta o cadro, senón porque ten unha visión da historia da arte, do que quere contar, que está mediatizada por un relato determinado. O sea, ni siquiera penso que faga conscientemente vou coller este cadro para incluir nesta exposición porque me gusta a min, sino porque responde a un relato da historia da arte do século XX que é o relato hexemónico ou o relato oficial, non? Entón, eu vou facer iso de todas formas. Pois mira, falando dese debate de cuestionar a historia, eu penso que Borja Villela aí está intentando facer un labor ofrecendo outra forma de mostrar a historia da arte. Non digo porque agora outros mundos de aí non este, digo porque nas súas entrevistas, sempre que o leo nos periódicos e tal, fala deso, de que hai que revisitar a historia da arte, hai que volver cos feminismos, co ecoloxismo, entón, bueno, pues claro, os discursos cambian. Claro, as épocas tamén cambian. Claro, e as mentalidades cambian, pero é moi difícil romper unha hexemonía, claro, un discurso hexemónico, está claro. Tamén é verdade. Bueno, tamén. Ahora 2 horas e 6 horas. Desde 2 horas. Ti podes estar... Sí. Ti podes estar aquí e estar aquí. Claro, por suposto. Por suposto. Esa non tiene ni idea. Aparte de eso, hai que incluir outros elementos que non son ya o de España. Pues a ver, claro, hai unha rapaza, porque hai unha rapaza que falaba 7 linguas non sabe o nome do sitio que nos están jodendo en la raíz. Esa rapaza que estaba ali todos os días, as crónicas de... Erika Reja. A ver, que estaba en Rusia. Sí. Estaba ali nos días da cousa. 7 linguas para esa rapaza. E ahora, como pasou isto, pues ahora está buscando a ver outra fórmula e tal, pero non podemos concederlle a Madrid, por exemplo, o dereito a ser máis que os demais. Non ten ningún sentido, porque en todo caso Madrid comparado con París é moito menos. Claro. Moita cousa. Ou con Inglaterra, ou que sei eu. Non, claro, que esa é outra das contradiccións, que se examinamos a arte española do século XX hasta a chegada da democracia ou despois, é un arte moi provinciana con respecto ao que acontece no ámbito internacional, non sei se está de acordo, pero a estrategia das linguas, cando eu falaba, hai un caso paradigmático, que é o caso de un portugués, Julián Sarmento, un artista que era funcionario, vivía en Sintra, funcionario no Ministerio de Cultura, e que se impuxo a nivel internacional porque era políglota. É dicir, un tío que hai, das unha patada e salen 28 Julián Sarmentos, e Julián Sarmento, co discurso conceptual que tiña,
en alemán concibe a un señor que lle chaman Rudi Fugg e o leva a exposición máis importante do mundo. Sí, claro, neste momento sí. Neste momento sí. Ahora, neste momento, andan por aí, todos falan... E todos viaxan. Está gañado aí, a xente que está nos colegios aquí, é o mismo. Esa é unha cousa que é certo, pero que tamén se produce aquí. Aquí, non creo que os que están por aí por medio, non creo que sean máis listos que nós, pero vamos, o sea, a xente está neso, e os profesores tamén. Hoxe en día non podes comprender que a xente non fale tres linguas, para decir, por aquí xa hai, se contamos xa, se tres non suman, pero 4 linguas. Os meus netos falan 4 linguas. Pero non pasa nada, son rapazes normais, entende? Sí, sí, eso está moi ben. En este momento hai dous que están por aí por China ou por aí, por cualquier sitio, non? O sea que ese fenómeno está dándose. E non podemos decir, bueno, pero claro, que non somos de Madrid. Bueno, pues de Madrid sempre mandaron, se mandaron de Madrid sempre verán galegos, por desgracia. Tamén, pues, estamos mandando nese sitio terrible, ou por ese sitio terrible, eran galegos, non de carallo, non? E por que non han pasado o fin de semana aquí? O sea, ese... Pero esos galegos que mandaban en Madrid foron algúns, e cando falo de neocolonialismo invertido, foron os que nutriron, seguiron nutrindo, que Laxeiro era un bo pintor, etnografista e costumbrista. É dicir, ese tipo de galegos que mandaban en Madrid eran os que rebotaban unha imaxe e pretendían que esa era a imaxe que tiña que dar Galicia. Franco nomeou director do Museo do Prado a un colega seu, conciudadano seu, que foi Sotomayor no ano 60. Perdón, no ano 36. O anterior fora Picasso, que non tomou posesión. Tuvo hasta que morreu. Director do Prado, Sotomayor. E a imaxe que había de Galicia, e a que querían esos galegos dos que falan, eran a de Sotomayor. Era de Sotomayor. De aquí a Madrid, como de aquí a Barcelona, non hai tarda nada en chegar ali. O sea, a cousa está. E aparte de eso, creo que está a xente neste momento, por razóns diversas. Por exemplo, un galego ainda, teño unha certa, non teño moita relación con él, pero vamos, o coñezo e incluso quixo ás veces que eu tivera relación con él, porque agora vai gobernar en función dos PP en Madrid. Pues era aquí, pero ahora vai mandar en Madrid. Bueno, mandar en Madrid xa está mandando en Madrid. E además acaba estaba por aquí hoxe, xa estaba dicindo que Galicia era o seu país. Decía, na prensa hoxe, sabes que me refiro, non? Sí, sí. Bueno, non sei que a cosa está cambiando e non é por a distancia. Non é por a distancia. Porque, entre outras cousas, claro, o que está aquí non é Madrid, a mellor é Londres. Entende? París. Eu teño unha neta en París. Listísima, É guapa. Eres un bo avó, Eres un avó paradigmático. Que van os planos pechados. Sí, que vai marchar. médica aquí. Está ali ahora, ten 5, o sea, dentro dun ano vai ser médica xa, non? Entón, vai traer por detrás e tal. Todos os días le chamámonos a ver como quedou con Barcelona. Pero non, a raza que estuvo aquí todo o tempo e despois foi para lá. Outra estuvo aquí, pero está en América, hablando das 4 cosas de América, non todas, representa América, que os alistas non as fillas, as netas nosa. Sí, claro, ahora é moi diferente. Entonces, aí Non, que vamos a ter que acabar xa porque nos pechan o edificio, non? Perdoa.
Pero bueno. Marchou hasta presidentes, É que levamos 3 Bueno, horas. darvos as gracias, Cecilia, Javier e Antón, por a vosa participación. Moitas gracias por estar e moitas gracias a vos por participar tamén. Perdona que te cortara. Gracias a todos. Gracias. Por invitar.